Navia de Suarna, capital dos Ancares, e dende o ano 90 tamén da Androlla. Convén non confundir cos botelos. Son máis pequenas e botanlles costelas e peles adubadas con pemento, doce, picante e allo. Pois probei a Androlla, está un mogollón de rica. A Androlla é moi rica, moi abundante, está todo moi bien servido. Está ben, xa veo a comida, está ben. É demais, está demais. Moi buena, moi buena, moi buena, moi buena. Na festa véndense por pezas e para alentar a comprar repártese a proba. Está buenísima. Dices moita? Non, moita non, porque non dan. É moi escaso isto, Hai moita corbata e hai pouco botelo. A xente anímase e circulan os billetes, aínda que nunca está de máis relear. De día en día a xente aumenta, pero vamos, dunha forma extraordinaria. E as ventas, acaban de dicir que as ventas prácticamente están agotadas. Nesta festa as androllas gustan polo seu sabor inconfundible, que, como a todo, ten o seu truco. Eu penso que é o secreto da curación, penso que non teñen outra cousa. O sea, calor e non fume. Música, baile, degustacións e ata unha ruta en vehículos todoterreo, nunha festa con máis de 30 anos de historia. Se non tratáis ben os de Navia, volvemos, se non, nada. É aquí como un clavo o ano que ven. Sí, a ver, dinos. Probou a Androlla? Está buenísima de carallo.